Gustaríame coñecerte, bruxa. Que tal un picnic xunto ao pantano? Genial, vémonos hasta ese punto ali, ogro. Unha cita. Que nervios. Que me poño? Este quédame un pouco apertado. Este de acá un pouco oculto demais. Vaya, non sei cal por. Oh, meu Deus, fíxoseme tarde probándome todo. Pero con este vestido vou máis guapa. Marcho! Hola, esquío, sabes? Teño unha cita co ogro. E vas ir así toda corcovada, coas costas rectas estarías máis guapa, endereita coa túa variña. Oh, non me digas, fareno. Chas, chas, chas. Hola, coello, que tal? Vou un picnic co ogro. Vaya, así non podes ir. Usa a túa variña e arredes a nariz, que parece unha pataca. Estarás máis guapo. De verdade? Cambiarei o nariz entón. Chas, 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 chas. Hola, raposo, adiviña. Vou verme co ogro. E pensas ir con ese queixo tan puntiagudo? Se fose máis curto, estarías máis guapa. Tens que facer algo ao respecto. Vamos, asita a túa variña. Miña nai querida, logo fareino. Chas, chas, chas. Hola, rato, imagínate, vou a un xentar co ogro. Con ese pelo, nin falar, parece de arame. Eu veríate mellor cun cabelo sedoso e con máis volume, incluso cun tono máis claro e intenso. Toca coa túa variña e ponte ben guapa. O cabelo tamén. Veña, alá vou. Chas, chas, chas. Hola, ogro, como estás? Non sei quen és. Quedei coa bruxa para facer un picnic. Ela chegará en calquer momento, así que vaite de aquí. Pero se a bruxa son eu, e que o esquío, o coello, o raposo e o rato dixéronme que así estaría máis guapa. A min non me enganas, a bruxa é xorobada, ten o nariz de pataca, o mentón puntiagudo e os pelos de arame. Ti non és a bruxa. Pero se teño que estar guapísima. Vou mirarme ao espello a ver. Ah, que horror! É verdade, esta non son eu. Menuda chasco. Adeus. Coa miña variña voume arreglar de novo. Chas, chas. Oh, xa vai mellorando. Chas, chas. Ah, genial. Xa son outra vez eu.
Vaya con estes animaliños. Agora sí que vos vou por en guapos a vos no meu jacuzzi. Primeiro ti, Esquío. Agora ti, Coello. Ben, Raposo, tocache a ti. E por último, Ratiño. Jijijiji. Que boa pinta ten todo. Gustouche o menú que preparei, querido ogro? Delicioso, bruxa querida. Que levaba? Pois levaba esquío, coello, raposo e rato. Jijijijiji. Este conto quere nos dicir que todos e todas somos tal e como somos, que ninguén nos ten que cambiar por moito que nos digan que non lles gusta algunha cousa do noso físico. Non temos que cambiarlo, porque senón deixaremos de ser nós mesmos. Verdade, ogro? Sí, cada un de vos, cada persoa é tal e como é. É maravillosa! ¡Maravilloso! Bravo!